Carlos Casares, a través da súa literatura, espallou uns valores moi importantes. O esforzo para que unha amiga non esqueza a súa terra e se lembre do seu fermoso idioma, nun conto chamado A Galiña Azul. En O peixe da fonte do Sardín, a valentía e a xenerosidade. O peixe sacrificouse saltando da fonte para darlle auga a un pasaro que morría coa sede. A solidariedade debe ser un dos nosos principios. A bomba da felicidade, un relato onde destacan a imaginación e a creatividade do Leoncio. Estes dous valores únense ao esforzo para cumprir un sono, facer feliz a xente. A Galiña Azul, ese personaxe da cor do ceo que se ergue como bandeira da tolerancia e do respecto pola diferenza. A solidariedade baixo a que actúa todo o pobo é un exemplo a seguir. A formiga esquiadora, unha enorme miúda que nos ensinou que, con valor, con esforzo e con perseverancia, podemos conseguir todo o que nos propoñamos.
final da historia mostra o respecto pola diferenza e agudeza do Leoncio ao pintar todas as galiñas de azul e conseguir que a galiña azul pasase desapercibida diante de Manolito Listón. Lolo anda en bicicleta móstranos o esforzo que realiza un neno por cumprir un soño, andar en bicicleta. Con perseverancia, valentía e inteligencia acabou por conseguilo. Co personaxe de Toribio ensínanos que con inteligencia, con imaginación e con esforzo podemos superar todas as dificultades. Canrín e o Lobo Crispín mostran como a xustiza, a igualdade, a non discriminación e a valentía vencen ante personaxes que só procuran facer o mal. E con isto xa revelamos os segredos agochados nos libros infantís de Carlos Casares, o noso grande escritor. E como este ano lle dedican as letras galegas, parabéns polo ano, Casares.